Nombre José Manuel Núñez López. Eu, como a mí, como un atorrante toda a vida. Agora non. Pero atorrante total. Oficio carpinteiro de Ribeira. Marchei a navegar con 24 anos. Dei a volta ao mundo 4 veces. E jubileime no 88. Con 40 anos de cotización, navegando en barcos distintos. Desde Nova Zelanda a Amberes, a Suecia. Desde Estados Unidos a Japón, a Corea. Todo o mundo, toda a bola terrestre dei a volta. A experiencia non é moi boa porque hai que ter forza de voluntad para ir navegando un mes inteiro sin ver terra. Un mes. Salí do Mediterráneo a volta do Cabo para o Golfo Pérsico. 31 días, 30 días. Mirando sempre o positivo. O que podías ganar indo a Nova Zelanda ou ir a Australia. Nova Zelanda está un pouco máis ao sur, máis abaixo. Botei 40 anos cotizando e jubileime no 88. A miña infancia foi malísima. Eu nací no 32, na República. Estuve na posguerra española. E agora na democracia, según din estes. Pero a democracia está lá por moi alá atrás. E a infancia foi un chaval moi atravesado. Pero non que moi atravesado. Non nos dedicábamos máis que a ir as hortas, as mazás, as frutas, a ir para a playa, e na playa metido. E a veces aquí había, aquí non. Arriba na casa de nací, paliza que te criou. E se facía mal xa non iba a casa, porque tiña medo a paliza. Dormía fora, ou nun coberto, ou nun barco, sempre. Igual estaba unha vez e fomos a meu irmán para Porto Xiabo, e había pañoteiros deses, onde recollen a palla que quedan triángulos, como somos os triángulos. Pois ali puxamos a roupa dos domingos, unha potilla, a foriña, e xa cociñábamos e dormíamos ali. E ao domingo, como salíamos con roupa nova, nadie desconfiaba que nós dormíamos fora. Claro que despois pasou un tipo ali de San Corme, e a pota colleu a luna. E quedamos sin ela, sin ela. Outra vez fomos enganchados en Castromil hasta íbamos para a Negreira, para a Valla. Pero daquela os coches daban moi pouco, e o correo só collían pola ventanilla, amoderaban. E ali na raza amoderou para coller o correo pola ventanilla. E meu irmán saltou. E eu tamén saltei para abrigarme no penal para que non nos vira. Arrancou, e meu irmán era máis pequeno, era pequeniño. Non nos dou collido e fomos a andar. Desde a raza en Noia a Valla, arriba de Negreira, a andar. Chegamos a 5 da tarde. Unhas zapatillas que gastábamos, que trouxera meu pai da Argentina, cando chegábamos alá estaban gastadas por baixo. Xa iba ao pé, non iba ao fondo da zapatilla, andando hasta arriba. E ali estivemos unha semana. E eu xa iba á escola. Xa sabía algo. E ali había 3 rapaces que iban á escola, eran pequenos. E a noite, no inverno ali, ainda había lobos. Poñíamolle a libreta e o lápis, enseñábamos a ler e a escribir. Eu non quería deixarnos vir. Estamos unha semana. E a semana dixémoslle a portugués hasta logo. Portugués era tío político, noso, panadeiro. Traballaba nunha panadería ali na Valla. E fomos para lá, viva, facer. Moi estroinas.
Daquela non había máis que empezar a 6 anos, non había elibis, non había nada disso. Ibas á escola 6 anos. E os maestros con vara larga e leña, que non sabía que despistar moito, que che daban as orellas. Era botaron-nos fora dunha escola, había a minha irmá, da escola da Ribeira. A minha irmá soltaballe o sangue nos narices con facilidade. E da vez lle tocaba, e vai o maestro pasou por ele, doulle así de revés, pasoulle a sangrar, e collín os libros e a pizarra, bumba, a pizarrazos e a libros con máis. E salimos para fora, e xa non fomos máis a esa escola, viñamos a outra, aquí a Catasuí. A de Don Avelino Alborés, que morreu outro día. Un gran maestro. Un gran maestro. Levoume por onde quixo. Hasta me fixo facer teatro. Fixemos teatro no Porceiro de Ró, no Casino, da Baixo. Sí. Ni discotecas, ni había nada de nada. Había baile e romerías na carretera, que non había sitio para poñer no outro lado. Eu fui para o taller con 14 anos. Pero xa iba antes, mediodía á escola e mediodía ao taller. Iba mañá á escola e á tarde para o taller. Pero aos 15 anos, tuve hasta os 15 anos, aos 14. E aos 14 a traballar ali no taller. Primeiro empecé con un primo hermano meu, daqui de arriba, que se chama López, que falaba, era mozo de Carmiña do Jaito, e foi ao servicio e morreu. Entón eu fui para o taller. E despois do taller ainda fui ao bar, fui ao Xeito, barquillos de vela, depois embarquei aqui no Marina, no motovelero, e despois non, despois fui para a altura, pero de chaval, Dios libre. Os pexejos, quen foi os pexejos? Quen rompeu estes pexejos? Pasaba un coche pola carretera, tirabas unha pedra, rompías un cristal, e escapabas, e que os pexejos. E daqui era outro. Era a hostia, era os terríveis. Terríveis, terríveis. O que iba, moça que collía. Tuve moça en Muros, en San Cosme. A de San Cosme botei 4 horas e media. É onde espiteu, por ir com outra que estaba ali, deixei aquela. Outra en Camallo, aí no Sol, María del Carme, Lago do Sil e Lira. E a de Camallo era Maricruz Camallo Tajes. Gloria San Pedro Bullís, era de Muros, morreu a pobre, unha chavala hermosa. É boa rapaza. Eu tiña, non se me daba a mí ir a unha festa e vir para a casa como un pavo. Non. Eu tiña que ir con alguén. Anduve, ao principio anduve ca irmá da Concha, que moría. E despois quedei co coche. Quedei con ela, dei máis voltas que Dios para vir aquí, así. E coller a bicicleta e ir desde aquí a Ribeira, as moças, que a moça tiñamos a Ribeira, e coller a bicicleta e tira para a Ribeira. Eu ali ao baile, ao casino, tiña ali un amigo, un tal San Pedro, e botaba a noite ali, e outro día, bicicleta que te quero para casa. A vida miña ou de calquera que ande ao mar non vale para nada. Para nada. Absolutamente para nada. Vale para xuntar os 4 pesos, que ten a comida paga, e vale o dormitorio. Pero do resto non vale para nada. Eu teño montado hasta 18 meses sin vir a casa. Que se di moi pronto. E o normal era un ano, 20 días de vacacións. Chegabas a casa e víamos unha chaqueta, eu facía o miña irmán sempre. Jardame estes 40 pesos, non sei onde ir coñer o barco. Jardar os cartos para poder volver. Que se os gastabas, leches.
O máis duro para mí no mar os temporales. A vida das bolsas de burros, naufraguei en tal. En tal foi náufrago, e morreu un home que viña connosco ali, no mar. O que máis me gustou Suecia. Cando cheguei a Suecia quedei maravillado do que era Suecia. Suecia, ali os fillos dos obreros, e máis ricos, non pagaban escuela, nin libros, nin nada. Tiñan todo pago. Sanidade unificada, total. Que cando a tivemos nós, xa a Suecia estaba cansada de ter todo pago. Eso sí, maravilloso. E despois Nova Zelanda, como un país limpo, limpísimo. O peor o Golfo Pérsico, con 50 graus de calor que non hai que nos aguante. O peor o Golfo Pérsico, en Irak, donde tanto foron aí a machacalos, un país que eu tiña bastante ordenado, fulano que mandaba ali, e foron estes ali a acabar con ele. Irak, o que é o Golfo Pérsico? Aquí hai unha xente mandando que ven cas ideas do ano 36. E non cambiaron, pejóuselle a fama esa do 36, e son os mismos. Son os tíos máis hipócritas que existen, esta xente. Falan como se foran locutores dun circo, todo de carretillas, vamos alá, minten. E despois os demais, como se fóramos basura. Todos dependientes do franquismo, desde o ano 36 hasta agora que están aí, as mesmas ideas. Son capaces de facer unha democracia común para todos. Para eles, sí. Porque este que colleron agora estuvo na banca internacional de Estados Unidos. Despois vai para aquí, dar agora. Non. Había que cambiar isto. Pero cambiálo ben cambiado, E non cambiálo un solo, por maioría absoluta. 4, 3, os que ama, todos entrar na reunión. Porque non estar ali sentado para levantar o dedo, non vale a pena. Añadir a ver se somos capaces de recuperar a sanidade, que é o máis importante. Que andan agora vas pedir bexa e dancha para o gano. Esta é a contraseña.